O barrio dos Pexigos leva demasiado tempo esquecido. Aquí cada pouco os veciños e veciñas vense obrigados a convivir cos costes da auga. As tubaxes, que datan dos anos 50, son un reflexo do abandono histórico que sufriron os barrios de Santiago. E que fai o Concello? Poñer parches. Un remendo aquí, outro alá, pero ninguna solución definitiva. Mentres tanto, as familias sofren. Quedar sen agua pola mañá cando van traballar. Non poder ducharte, non poder preparar a comida ou ter que mercar garrafas de urxencia para poder pasar o día. Non é só un problema de comodidade, é unha cuestión de dignidade. Un servizo básico, como a auga, non pode estar en mans da improvisación nin do abandono. O goberno da señora San Martín prometeu modernizar o contrato da auga, pero non sacou os pregos, nin se espera que o faga nesta legislatura. E a veciñanza, quen paga a súa inacción. Pero os Pexigos non só precisa dunhas tubaxes, precisa dunha reforma integral, máis seguridade, mellor circulación, máis plazas de aparcamento, espazos públicos de calidade, en resumo, un barrio pensado para vivir, non para sobrevivir. Desde o fin, temos claro que os barrios son a base de Santiago. O noso compromiso é traer solucións reais, un proxecto integral que renove as infraestructuras, que dea resposta ás necesidades de hoxe e sente as bases do mañá. Porque cando se inviste nos barrios, invístese na cidade enteira, e os Pexigos merece futuro, merece servizos dignos e merece ser escoitado. Con o fin, os barrios deixarán de ser a última prioridade para converterse no primeiro paso cara a unha Compostela máis xusta, máis segura e mellor preparada.